Mondoñedo está a celebrar 860 anos de historia da San Lucas, rendendo homenaxe á cultura. Porque Mondoñedo é literatura, é poesía, é narrativa, é teatro, e chamase moitos nomes, entre eles a Escola de Cantores de Nadal, a Escola Poética do Seminario, Ouleiras, Cunqueiro, Noriega... O recoñecemento comezou este domingo, co agradecemento dos veciños a Xosé Vizoso, autor dos cartéis da feira dende hai 50 anos. Con exemplos gráficos que estes dous últimos días tiven ocasión de estar na oficina de turismo, e os teus cartéis están en toda España e persoas de todas as partes do noso país viñan a pedilos e algúns deles de outras partes, Madrid, Cantabria, recoñecían que os coleccionaban das feiras da San Lucas. No ano do centenario da súa fundación, Mondoñedo lembrou as Irmandades da Fala. Porque supuxeron o arranque do nacionalismo galego contemporáneo e foron o precedente inmediato do Partido Galeguista, no que acabaron diluíndose en decenio de 1931, como do punto de vista tamén idiomático e lingüístico, porque marcaron un antes e un despois na defensa e na reivindicación do dereito do povo galego a usar con normalidade o seu idioma. Arden os libros. 19 de agosto de 1936. Os libros ardían mal. Por esta obra, co xurado considerou a mellor publicada en galego nos últimos 10 anos, Manuel Rivas recibiu o Premio Mondoñedo 10 de narrativa. Mondoñedo ocupa o lugar, podríamos decir, do hipotálamo, o obradoiro da imaginación, a capital do soñar. Foi aquí onde se dixo por Álvaro Cunqueiro que o primeiro dos dereitos humanos que debería encabezar esa declaración de dereitos humanos é o dereito a soñar. En o remate do triplo acto público no Salón de Plenos do Concello, Cristina Pato anticipouse o concerto histórico que Candá Susana Seivane ofreceu na Catedral Mindoniense. 600 persoas seguiron as gaiteiras no interior da sé. A noite de troula non impediu que o día seguinte mindonienses e visitantes ateigasen a Praza da Catedral para ver o tradicional espectáculo das vésperas da San Lucas, a chegada da grea de cabalos que procede dos montes da comarca onde se crían en liberdade. É o anticipo da feira gandeira máis antiga de Galicia e das primeiras de Europa, orixe dos festexos actuais. Facer a San Lucas este ano pois supoñen máis ajetreo, máis traballo, pero a satisfacción ben ves, a plaza chea, xente respondendo, os animales e os cabalos ao final son todos unha feira excepcional. É unha feira moi tradicional, fai moitos anos, ten moita historia. Xente a montón, ayer os cabalos estuveron moi bonitos. A venda puxéronse cerca de 1000 cabezas de gando, poldros e exemplares de pura raza. Este entre os mellores. Porque é fuerte, moi ancho, é moi noble, son moi nobles, é a calidad deles, bretonas. Este pido 2000 por ela, para non baixar nada, tanto por esta como por esta. 2000 euros. É un punto de encuentro, de tradición de hai 800 anos, hai, creo. Eu sempre veño, non fallo nin un ano. A calidad bastante boa, Aquí hai vos cabalos, pasa que valen pouco. Tratantes e gandeiros regatean ata pechar o trato. Parexa, vendín a parexa. Esto... 600... Esto outro 600. 20.000 pesetas. Douche 10. Non, 20. Ás veces, a compraventa faise pola vella, cun apertón de mans. A feira remata coa entrega de premios do concurso de gando, un aliciente máis para os gandeiros que acoden a San Lucas. A mañá do día grande estivo animada polo son das gaitas na compaña das sanluqueiras. Levamos medias de puntilla, que de puntilla leva a sela. Despois levamos a enagua, que neste caso a o faldón. Levamos o mantelo cosido normalmente a man. Antigamente as sanluqueiras eran as que iban de boca en boca dicindo que viñen a San Lucas, tanto sanluqueiras como sanluqueiros. Estamos de recorrido por esta zona e nos acercamos aquí hoxe. Moita xente, moita xente. Non sei a primeira vez que vimos. E aínda restan 5 días de festa cun amplo programa que mestura música, teatro, deporte e máis cabalos. O vindeiro domingo día 23, co concurso de andadura galega e o de cabalos trotóns.